Fonte do araño onde eu derrapar, o teu carón xogaba no brar. Auga da Freixa, camiño do meu fogar, baixando pola veiga e o bar. Onde vai o teu rego, onde vai? Que eu teño sede, non o poido atopar. Fonte do araño, o tempo pintou no chan, camiños que dan voltas sin parar. Onde vai o teu rego, onde vai? Que eu teño sede, non o poido atopar. A todas e a todos. Imos dar comenzo esta cuarta charla de o 13 ciclo de xornadas de información sociosanitaria. Como comentamos e como dixemos nas previas a esta charla de hoxe, facemos a charla número 100, co cual pois eu creo que era un bo momento para facer un homenaxe primeiro a todos os ponentes que pasaron por aquí e segundo a toda a xente que asiduamente, sobre todo algún núcleo de xente que eu cando cheguei na segunda vez xa o primeiro que me dixeron despois de 7 anos de non telas cando empezamos as charlas e digo, bueno, está claro que isto vale a pena e que
e que desde logo se ve día a día ca xente que acudides aquí a escoitar temas que normalmente son de ver nas consultas, pero que por desgracia non temos o tempo suficiente como para poder explicar todo o que se explica nunha charla de 50, de 55 minutos, e que aparte teremos a oportunidade, e temos sempre a oportunidade de que tanto o oponente ou a ponente que ven contar as súas experiencias, como que vos lle contedes as vosas experiencias a xente que ven. Entonces, empezo polos agradecementos antes de darlle a palabra á alcaldesa, Beatriz. Como sempre, agradecer ao Concello de Outes que participa en este evento todos os anos, o Centro Social, sabedes que sempre isto está impoluto e que dá gusto traballar con esta xente, o Centro de Saúde de Outes, a Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, a Asociación Cultural Terra de Outes, como sempre agradecer personalmente a Vicente, e non me cansarei, porque, bueno, como vos digo sempre, antes de que marchemos daqui, xa estamos todos en Facebook, na nube, xa está a charla por aí colocada, e me consta que é unha páxina que ve moita xente, non? A Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, porque nos dá o visto bo a realización das charlas. Hoxe contaba con que estuvera Begoña, pero non está, non veu. Aí a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, que se incorpora como colaborador este ano a estas charlas. E, bueno, antes de presentar ao ponente de hoxe, que igual o coñecedes, o Dr. José María Dios Diz, son un médico especialista de atención primaria aquí no Centro de Saúde de Outes. Pois antes de presentarme, pois lle dou a palabra a Beatriz para que vos diga o que la considere. Pois moitas gracias. O Dr. Dios non necesita presentación en Outes, todo o mundo o coñece. Boas tardes a todos. Hoxe, efectivamente, é un día de celebración centenaria. Non podemos decir que sexa un cumpleanos, porque 100 anos non pasaron, pero si pasaron 100 charlas. Sería, en todo caso, pois un cumple xornadas, un cumple charlas. Parece que é fácil, ao mellor, conseguir facer estas 100 xornadas así. Eu non creo que sexa fácil en absoluto, porque require de moito esforzo, de moito traballo, de dedicación, de ganas. Son charlas que dende hai 23 anos veñen serando, pero que sempre os xoves, e que sempre con temas interesantes, sempre con ponentes de primeiro nivel que poden tratar o tema do día perfectamente, explicárvolo a todos, e iso evidentemente require felicitacións. Hoxe é o día das felicitacións. A primeira de todas, evidentemente, ten que ser a alma mater destas xornadas, que é o que ninguén conoce, o Dr. Dios. Gracias a él, é o máximo responsable de que esta iniciativa tivera continuidade durante estes 23 anos, pero non solamente él, senón tamén todos os que eu xa non vou a nombrar. Agradecer a todos os colaboradores, o Concello, o Centro Social, o Centro de Saúde, a todos os que acaba de nombrar o Dr. Dios, porque tamén teñen moita importancia. Pero quixera dar unha felicitación especial, que non sei se o doutor estará de acordo comigo, espero que sí, é felicitarvos a todos vos, os que acudides cada xoves, sempre que podedes, sempre que vos interese. Prácticamente, dende hai 23 anos, con moita xente sempre houve aquí, non? Pois felicitarvos a vos, porque gracias á vosa curiosidade, ás vosas ansias por saber máis, por ampliar coñecementos, estas charlas teñen sentido, porque de outro xeito non valerían para nada. O sea que vos merecedes tamén unha moi boa felicitación no día de hoxe. Xa nada máis, teño que dicir, porque como todas as celebracións teñen que acabar en algo bo, en algo adecuado, pois en esta charla número 100, para celebrala, o Concello invita-vos, cando o Dr. Dios acabe a súa charla, a uns pinchiños a todos aquí no Centro Social. Xa nada máis, empeza vostede ca charla. Eu voume sentar aquí para ver de frente. Ben, boas tardes de novo. Ahora xa como
como ponente desta charla de hoxe. Vai a ser unha charla diferente, veredes que é unha charla probablemente para algúns vai a ser emotiva. Eu cando a estaba facendo, a verdad, non por as enfermedades urolóxicas, por suposto, que é unha disculpa para todo o que imos facer. E o que imos facer, como dixemos, é un homenaxe a todos os ponentes e as ponentes que pasaron por Outes. Eu creo que o nivel, como decía a alcaldesa, é moi alto. Teño non sei como decir entre comillas, iba a decir ventaxa, pero teño a sorte de que destas 100 charlas que van a ser 104, a toda a xente que yo dixen, ninguén me dixo que non. Ninguén. De todos os ponentes que pasaron por aquí, foi decirlo, e algúns deles, teño que decirvos tamén, que estaban esperando a que os chamara ou que as chamara para vir a dar a charla. Como sabedes, repetimos moitos ponentes. Eu prácticamente participo en todas, o Torlado participa en todas, Pilar Burque participou en varias. Bueno, iremos vendo que hai xente, decir que das 100 charlas, pois o mellor son 90 os ponentes. Non recollín todos porque sería moi longo, vai a ser unha presentación diferente, donde as enfermedades urolóxicas é unha disculpa para que vos vayades vendo, porque probablemente xente que este aquí se vai a ver en algunha das fotos. Entón, entre definición e definición que digamos de o que son as enfermedades urolóxicas, que é un tema moi amplo, pois veredes moitísimos ponentes, moitísimas ponentes e moita xente do público que participa nas xornadas. Entón, como decimos, así as presentamos. Estas son as 13. Normalmente os ponentes é unha ao mes, o último xoves, sempre cuidando que o Nadal nos coincide sempre o último, pois cas festas, e en esta vamos a ter que cambiar, porque somos así de listos e as facemos casi de memoria, o último xoves, entón nos van dicindo, e o 25 de abril é festa en Noia, é unha festa grande, e o 30 de maio é Ascensión, que é festa en Santiago, o sea que, como son festas que non competen directamente a Outes, pues nos miramos as nosas, pero depois nos damos conta de que probablemente o Dr. Carracedo ese día que era celebrado tomando pulpo ali na Carballeira, e Carmen Varela o día 25 de abril de Dosón, pues probablemente vai a tomar o pulpo a algún lado. Quero decir que probablemente estas dúas as cambiemos. Alguna tamén cambiamos de xoves para mércores ou por imprevistos dos ponentes. Pero bueno, así as presentamos e así se celebra. E empezamos por aquí, empezamos por eso que temos aí encima da mesa, que é un sitio emblemático de Outes, é o que nos comprometimos coa Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros. Temos ali o Benigno e o nome Ifina, non? Ifina, perfecto. Que, bueno, desde o principio decimos, bueno, e que lle damos aos ponentes, porque sabedes que estas charlas se celebran totalmente sin presuposto, non hai cartos polo medio, nin para os ponentes, nin para ninguén. Isto se celebra só e se fan pola vontade, primeiro, de querer facelas, e segundo, porque os que veñen, pois moitos deles non tendríamos caché para poder pagarles o que costa unha conferencia desta xente. Entón, si lles damos para que teñan o recordo, e eu xa vi esta ponte en esa forma que temos aí encima da mesa en moitos despachos de Compostela. Quere decir que é algo que a xente pois, non é que se esconda despois o regalo, sino que o que se levan daqui e a xente se marcha pois, moi contenta de celebrar aquí e participar en estas xornadas. E esta Ponte Real sempre a vemos de forma figurada, pero aí a temos como está na actualidade. E nos vamos a meter xa en materia falando de que é a uroloxía e as enfermedades urolóxicas, que, como vos digo, van a aparecer un montón de conceptos, eu tratarei de ir explicándoos, pero tampouco quero que vos quededes, porque veredes que hai palabras que son verdadeiramente imposibles, é dicir, incluso para nós son moi complicadas, e se non xa iredes vendo. Pero, bueno, intentaremos dar as definicións de as enfermedades urolóxicas. Sabes que a uroloxía é unha especialidade cirúrxica da medicina que estuda o sistema urinario dos homes e mulleres,
sistema urinario e o sistema reproductor dos homes, de acordo? Eso se encarga a uroloxía. Os médicos que poseen especialización nesta área son os urólogos, sendo adestrados para diagnosticar, tratar e acompañar aos pacientes con enfermedades urolóxicas. Esta é unha foto, mira que bigote tiña eu, bueno, que seguro que coñecedes, ou algúns dos que estades aquí estuvechedes. Para mí foi unha foto e unha, vamos, a presencia do profesor Jiménez Herrero cando veu, decir que aquí éramos máis de 120 persoas en este mismo recinto, co exalcalde, que por desgracia nos deixou, pero quizá é unha das fotos, a teño así pequena porque non fun capaz, a tuvimos que escanear, pero vamos, me apetecía traela e poñela como primeira foto, porque a charla que nos deu o profesor Jiménez Herrero tiña 83, 84 anos cando veu aquí, era o presidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía de Xeriatría, foi presidente da Española, era presidente da revista de Xeriatría, e unha eminencia, evidentemente, e cando veu, pois foi unha charla impresionante falando da vellez, que era o que se lle pedía e o que el nos explicou. E morreu 3 anos despois de pasar de vir aquí a Outes. Nos homes o sistema urinario está integrado co sistema reproductor, mentres que nas mulleres o sistema urinario ábrese na vulva. En ambos os dous sexos, os sistemas urinario e reproductor están próximos, o que fai que os problemas dun sistema xeralmente afecten a outro. E debos quedando con as definicións máis importantes. Insisto, estas charlas non son para que vallades con todo, senón conceptos máis que nada. Unha charla importante co profesor Pose, el foi tutor da miña tese doctoral, do meu doctorado, e a verdade é que foi tamén moi agradable telo aquí, dando unha charla. É o xefe de servizo de medicina interna no clínico. Os órganos estudados polos urólogos inclúen os riles, o uréter, a vexiga urinaria, a uretra e os órganos do sistema reproductor masculino, testículos, epidídimos. Veredes que hai palabras, insisto, pero vamos a ver con calma e sabremos que son cada unha desas cousas. Conducto deferente, vesículas seminais, próstata e pene. As glándulas adrenais acabaron entrando na especialidade debido ao aspecto cirúrxico das doencias tumorais das glándulas suprarrenais. Cando ten indicación cirúrxica de tumor suprarrenal ou endocrino, dirixe cara ao urólogo o problema. Ainda que sea a nivel de suprarrenais, sería o urólogo que se encarga delo. Aquí outra charla, esta non foi hai moito, onde estamos xa ca alcaldesa, e co profesor Carro. O profesor Carro, sabedes que é o presidente da Real Academia Galega. E, bueno, outra eminencia que estamos moi orgullosos de que viñera a darnos aquí unha charla. Esta cabeza de Vicente. A uroloxía combina o acompañamento de condicións non cirúrxicas, como, por exemplo, infeccións do sistema urinario, e de condicións cirúrxicas, como a corrección de anomalías conxénitas e o tratamento cirúrxico dos cancros. Estas anomalías na rexión xenital son coñecidas como enfermedades genitourinarias, que en realidad é do que trata a charla de hoxe, e da que, como vedes, vamos alternando unhas cousas con outras. Esta é unha charla impresionante que nos dou Teresa Lor. Teresa Lor é enfermeira, se acaba de xubilar este ano, era enfermeira no clínico, era que se encargaba da diabetoloxía, era unha especialista en diabetes, e veu a dar dúas charlas, e a verdade é que as dúas charlas foron dúas performances completas, porque aparte de deixar isto todo asqueroso, as cousas que nos trouxe, que nos enseñou e que nos dixo de como coidar a diabetes, pois fixo unha verdadeira actuación, non era unha ponencia, era unha actuación impresionante. A uroloxía, decimos, está relacionada cas áreas médicas da nefroloxía, da androloxía, da xinecoloxía, da proctoloxía e da oncoloxía. Como vedes, palabras que iremos pouco a pouco desgranando.
Decíamos que a uroloxía é a especialidade médico-cirúrxica que se ocupa do estudo e tratamento das patoloxías que afectan ao aparato urinario, as glándulas suprarrenais, como falamos antes, e retroperitoneo dos homes e o aparato reproductor masculino. A nefroloxía é unha especialidade médica, rama da medicina interna, que se ocupa do estado da estructura e a función dos riles, tanto na saúde como na enfermedade, incluindo a prevención e tratamento das enfermedades dos riles. Entón, cando hai un problema dos riles especificamente, a donde mandamos a xente é o nefrólogo, de acordo? Non é o urólogo, hai o nefrólogo, que é parecido, pero non é o mismo. Aquí temos outra charla importante, donde está José María, que anda por aí hoxe, está ali, que tamén supo vencer o seu medo escénico e nos dou unha charla moi interesante sobre o uso dos medicamentos. A androloxía é tamén unha parte da medicina encargada do estudio e investigación de calquer aspecto relacionado ca función dos riles e a reproducción masculina, sobre todo a erección e a infertilidade. Entón, como vedes, son departamentos que estudan cada un deles a parte específica que lle corresponde a cada órgano ou a cada sistema, como pode ser o da fertilidade. A xinecoloxía, esta é a ciencia da muller, iso é etimolóxicamente especialidade médica e cirúrxica que trata das enfermedades do sistema reproductor femenino. Como veredes, non ten nada que ver ca obstetricia, que sí, pero non ten. Obstetricia ou matronería é a ciencia da saúde que se encarga do embarazo, do parto e do porperio, que é a etapa, que é a cuarentena, que se chama os 40 días posteriores ao parto. E se encarga tamén de a saúde sexual e reproductiva da muller ao longo da súa vida. Vedes que a xinecoloxía é unha cousa e a obstetricia é outra cousa, de que moitas veces confundimos os termos, pero bueno, tamén nos pásanos a veces. O porperio, como vos decía, é o período que sigue o parto e que se estende o tempo necesario de 6 a 8 semanas ou 40 días, por eso se chamaba cuarentena, para que o corpo materno volva ás condicións prexestacionais. Outra charla importante que foi co farmacéutico de Noia, co cual, pues, prácticamente todos os que estamos por aquí temos que pasar, porque o que se encarga é o inspector de farmacia, que é o que se encarga de que o que estamos facendo ben, dos visados e de todo isto dos medicamentos. Tamén foi unha charla, foi nas xornadas 11, foi unha charla tamén moi interesante e aí estábamos enseñando a Ponte do Ruso. A proctoloxía é unha especialidade da medicina derivada da cirurxía xeral que fai a diagnose, o tratamento cirúrxico ou non cirúrxico, pero está encargado de o colon, o recto e o cego. De acordo? A proctoloxía. A oncoloxía, isto sabedelo todos, estudia e trata as neoplasias, os tumores benignos e malignos, pero con especial atención aos tumores malignos ou cancros malignos. Despois iremos definindo tamén os conceptos de cancro, tumor, bulto, etc. Aquí temos parte do público e temos a pose co anterior alcalde, con Carlos, e nos metemos con patoloxías urinarias. A incontinencia, empezamos por ela, é a perda do control vesical e implica un importante impacto psicolóxico e social en quen o padece. Pode condicionar o estilo de vida, ainda que moita xente cree que debido á idade, e moita xente non o consulta por ese motivo, precisamente. E é un gran error, porque a incontinencia urinaria, hai 4 tipos de incontinencias, e en estos momentos, e xa se está dicindo, que dos 4 tipos 3 son curables. Non é que se mellore, que sempre se mellora o tratamento. E hai especialistas que se encargan exclusivamente deste tema da incontinencia. Non tratan outros problemas nin urolóxicos, nin relacionados co sistema reproductor, non, se encargan da incontinencia. Incluso hai ciruxáns específicos para este problema. E se decimos que o 90-95 sempre se mellora, incluso en algunhas delas se pode evitar os problemas que ocasiona,
porque moitas veces os síntomas é como consecuencia de outra patoloxía, e curada esa patoloxía se resolve o tema da incontinencia. É algo que xa falamos moitas veces, eu a miña tese doctoral a fixe relacionada ca incontinencia urinaria, e, bueno, é un tema que é unha pena que a xente siga pensando, porque o sigue pensando, e cando chegan a consulta e despois de vencer o medo o comentan, sempre, no, pero é que este é cousa da edade. Digo, non, ni moito menos, sobre todo as incontinencias en mulleres jóvenes, sobre todo despois do primeiro fillo, é frecuentísimo, é moi frecuente tamén que non o consulte, que salga como consecuencia de outras verbas que se están, e aparece isto. Pois é moi frecuente en xente xoven. A enurese, que falaremos agora, é moi frecuente en xente xoven e sobre todo en mulleres despois do primeiro fillo. Cada vez os fillos se teñen máis tarde, pero antes se tiñan máis pronto, e como consecuencia do primeiro parto, sobre todo se é un parto natural, quedan moitas incontinencias que se poden resolver de unha forma ou de outra. A enurese, por iso relacionado coa edade, pois mirade, é a persistencia das miccións incontroladas, é unha incontinencia, máis aló da idade en que se alcanza o control vesical, que sería entre os 4 e os 6 anos, dependendo. Bueno, pois hai incontinencias que se prolongan no tempo, que a persoa non controla os esfínteres e sigue pois, orinándose na cama, escapándose a orina, etc. Pois eso sucede e ten tratamento, por suposto, e habría que consultalo para tratalo. Aquí temos outra charla importante, esta foi con Deolinda, ou se non a temos por aí, pero bueno, tamén solía vir ás charlas e nos dou unha tamén relacionado coa medicación. Non, isto foi relacionado coas cremas e coa cosmética, máis que cos medicamentos. Estuvo moi ben tamén. Seguimos con enfermedades, a uretrite. Cando nos diagnósticos aparece, o paciente tuvo unha uretrite. Bueno, pois isto é unha inflamación, irritación con hinchazón e presencia de células inmunes adicionales da uretra. A uretra é a parte final por onde sale a ouriña. Despois o veremos nos esquemas. Que é o conducto polo que se elimina a ouriña do corpo, que pode continuar durante semanas ou meses esta inflamación. Tamén lle chamamos os síntomas que van acompañando síndrome uretral. A prostatite, tamén, moitas veces, vimos co diagnóstico, despois de ter un problema de coa orina e con todos os síntomas que están relacionados, paciente diagnosticado de prostatite. Bueno, pois que é unha prostatite? Pois é unha inflamación da próstata. Comprende o conxunto de síndromes, enfermedades e trastornos funcionais que afectan a próstata e o área perineal, que é a zona que rodea a próstata, con unha sintomatoloxía similar e con unha etioloxía, en algúns casos, descoñecida. Sabemos tratalo, porque hai que dar os antiinflamatorios específicos, pero moitas veces non sabemos cal é a causa. Tamén se lle bota a culpa a edade, pero tamén hai xente xove que ten prostatite. Outra charla importante, o doutor Lado. Como digo, o doutor Lado e eu participamos en algo menos, pero participamos en casi todos os ciclos. Aquí hai algo importante para saber o que é a anatomía do aparato urinario. Este é o aparato urinario femenino, vemos onde empezan os riles. Cando decimos que nos doe a zona lumbar e a xente di me doe o riñón. Bueno, pois o riñón a veces ten a culpa, pero a veces é simplemente contracturas musculares que non teñen nada que ver cos riles, non? Casi sempre que hai unha afectación dos riles hai unha afectación na oriña, casi sempre. Pois a primeira pregunta que facemos, e o que ten que pensar a xente se doe o lombo, é se ten problemas a orinar. Entón, se hai problemas a orinar, sí que hai que consultalo inmediatamente. Estos son os uréteres, como vos digo. Imaginadevos que aquí, mirade que conductos finos, se coloca unha pedra, un cálculo, que veremos despois. Estas terminacións son supersensibles e se coloca aí unha pedra e se obstruye, se inflama, e todas esas terminacións nerviosas dan o dor máis importante, bueno, veremos despois, é o dor máis importante que existe no organismo. O máximo dolor que se pode provocar a alguén é unha pedra aí colocada. Din os que fan as definicións que é máis forte que parir. Eu sempre digo que probablemente a definición a fixo un home e como non sabe o que parir, pois o está comparando. Pero non creo que sea máis importante e máis forte. Pero a verdade é que chegas a algunha casa con un cólico ou te chega algún paciente
que a verdad que é imposible, decir, retorcidos. Eu teño visto algo nas escaleiras, dice, a única postura na que estou ben, estaba co cu nunha escaleira, co lombo en outra e ca cabeza e o corpo en outra, e era a única postura onde viña mínimamente soportable o dor. É unha patoloxía moi agradecida, porque lle pos o tratamento e en 5 ou 10 minutos están novos, evidentemente ca pedra, pero están novos. É dicir, eu creo que é a patoloxía máis agradecida que temos, porque lle pos o cóctel e en 5 ou 6 minutos están de un dolor insoportable, pasan a estar medianamente ben. Aquí temos o útero, temos os ovarios, isto é a vexiga, mirade que está todo moi relacionada. Estos son os esfínteres, que son os que provocan ao final, iso como un globo. A vexiga, falábamos antes da incontinencia. Aquí temos os esfínteres, iso é como un globo. Inflamos un globo e por donde entra o aire e por donde sale, se está apretada esa válvula, pois o aire se mantén. Se esa válvula floxea polo que sea, non pola edade, senón polo propio esfínter. Entón se perde o aire, pois na vexiga o que se perde é a uriña, que aí está acumulada. E a uretra da muller é moito máis pequena que a uretra do home, e pola propia anatomía da muller e do home, o tema das infeccións, que tamén falaremos, por estar en algún sitio, ir a orinar aos sitios contaminados, non ten que ser que este sucio, porque pode estar o xerme no ambiente. Entonces, simplemente por anatomía é moito máis fácil, por eso as infeccións, as cistitis, son moitísimo máis frecuentes nas mulleres que nos homes, pero só por anatomía, non porque a muller teña predisposición, non. É moito máis fácil que as infeccións penetren. Aquí temos un corte dun ril, temos os uréteres, como vos digo, unha cousa moi fina, é dicir, somos, o corpo humano é perfecto, iso non ten dúbidas, non? O vamos estropeando, non seríamos infinitos, o vamos estropeando ao largo dos anos. Pero mirade que un sitio onde se depura todo, eu comparo sempre con Sogama. Os riles é onde vai todo o malo, aí acaba. O fígado vai por un lado, pero os riles, todo eso ahora hai que depuralo todo. Entonces aquí, nos riles dentro, é onde se fai a depuración, e o que sobra hai que botalo fora. Bueno, se hai que botalo fora por uns conductos que, vaya, por Dios, si somos perfectos, pero tamén podíamos ter un conducto un pouco máis... Pero non sei, seguro que si sale así non son máis anchos, ou sei polas inflamacións ou por algo. Claro, unha pedra que se orixine de todos os residuos que depura o ril, pois é facilísimo que obstruya en calquera sitio de un conducto tan estreito, que vai a dar un sitio amplo que é a vexiga, un sitio amplo aí, e se distienda ademais, o sea que, claro, se temos un mioma uterino, se temos un problema no útero e a vexiga, e aí se acumula en un espacio reducido e sempre hai problemas de espacio, non? Vemos a uretra e, bueno, quedademos sobre todo con este esquema. Sabedes que é moi sencillo ver os riles onde están, os uréteres que baixan, o útero, unha muller, unha vexiga e os esfínteres. De todo iso falaremos despois ao falar das enfermedades. O aparato xeniturinario femenino, aquí o temos, aquí estaría o ano para situarse, isto sería a vaxina, os labios menores, a apertura do útero, da uretra, perdón, estaría aí, por aí por donde sale a orina. Aquí temos o clítoris, estos serían os labios maiores, sería o capuchón do clítoris, importante nunha enfermedade que vamos a ver despois, e o monte de Venus. E se facemos un corte saxital, entonces xa vemos, aquí está o útero, mirade, por aquí está o ano para situarnos, aquí está a vaxina, a uretra, esta que vos digo, clítoris, aquí está señalado o punto G, non me creo nada, pero aí está señalado, que o fixo aí o puxo. O hueso púbico, a vexiga, a vemos sempre debaixo do útero, ves que hai moita relación. Estos son as trompas de falopio que conducirán hasta os ovarios, e aquí temos o colon, por aí, o recto, o ano, bueno, xa sería un tema de digestivo. Pero bueno, vedes que todo aí está moi relacionado, e despois metedelle a todo isto 5 metros de intestino, que hai que meter aí tamén. Os espacios son os que son. Aquí temos unha charla, Pilar Xabeu e Pilar Mazón, a subjefa segunda de Juanatei, de cardioloxía do clínico. Veu 2 veces, veu a dar 2 charlas, e
e xa me di que cando quera que a chame, que está encantada de vir aquí, que moitos pacientes aquí desta zona, ali en cardioloxía do clínico. A retención urinaria, se antes falábamos da incontinencia, isto sería o contrario, sería unha retención. Pois ben, é a capacidade dunha persoa para oriñar pese a ter a vexiga chea, co consecuente aumento de volume que se coñece como globo vesical. Isto tamén é, aparte de moi molesto, moi doloroso. O globo vesical tamén, polas terminacións nerviosas que ten a zona, cando hai un globo vesical e non se pode orinar, é unha sensación super desagradable, estar sempre con ganas de orinar e non botar nin gota. E vamos a meter agora unha serie de palabras que nos falamos, e a veces as falamos así, bueno, pensando que todo o mundo sabe, e a verdad é que tendríamos que explicalas sempre algo mellor. A disuria, que sería isto? É cando a expulsión da ouriña é difícil, dolorosa e incompleta. Pois en vez de decir que ten unha dificultade para orinar, nos decimos disuria. Hematuria sería a presenza de sangue na ouriña. O color pode variar, cando esa sangue aparece e nos revela polo color moitas veces que está pasando, pois pode ser desde moi vermello hasta o cor café, ou Coca-Cola, coñac, ese color. E dependendo de se a sangre é fresca ou xa se transformou en hemoglobina por efecto do pH urinario. Entón, según o color da orina, tamén según o olor, moitas veces sabemos ou podemos orientar a que enfermedade está tendo. A poliuria sería un síntoma médico que consiste na emisión dun volumen de oriña superior ao esperado, que orina moitas veces, poliuria. De acordo? Isto é síntoma, moitas veces relacionados con enfermedades como pode ser algo de próstata, enfermedades infecciosas, bueno, está relacionado con moitas cousas. A nicturia, ou agora nocturia, que se chama, é cando o doente oriña varias veces na noite. Tedes que saber, se o poño aí, se o expliquei cando explicaba o tema das incontinencias, que levantarse de 0 a unha vez de noite é totalmente normal. De acordo? Unha vez de noite, 0 é normal, evidentemente, non se acosta para dormir, se durme, pero levantarse unha vez a orinar se considera normal, non é patolóxico. Aquí temos a Monse, que foi a compañeira que estuvo aquí asturiana, que se marchou, está ahora en Alavés, está lá, que se marchou con moita pena, porque, bueno, Avilés, sí, Alavés é de Euskadi, en Avilés, está ali, se marchou con, bueno, pediron a súa praza e se tuvo que marchar, e con moito dor de corazón. De todas formas, nos sigue acompañando, sobre todo na festa do San Cosmeiro de Noia, que se disfraza co compañeiro, se pon o San Cosmeiro e ven todos os anos, a verdade, desde que se marchou. Tamén nos deu unha charla moi interesante. E o aparato xeniturinario masculino. Veredes que nos cortes podemos ser riles, uréter, somos exactamente igual. Nos falta útero, pero prácticamente, se empezamos por abaixo, para darnos conta, temos o pene e os testículos. De eso falaremos despois de diferentes enfermedades que se van a producir a ese nivel. A uretra do home, mirade a uretra do home comparada ca uretra que veíamos antes da muller. Entón é unha uretra máis ampla, máis larga. Temos aí a próstata, en este corte non se ve, pero a próstata está exactamente a un dedo índice como digo, sin decir un nada. Cando facemos un tacto rectal, a próstata está a un dedo, vale? Se lo dicen, está xusto a un dedo. Bueno, pues aí estaría por donde introducimos o dedo, aí, e estaría a un dedo. E entón aí vemos prácticamente, e notamos, non vemos nada, notamos prácticamente toda a próstata. De acordo? Toda a próstata. Entón se ve se está endurada, se está hipertrofiada, se ten algún quiste, se ve con un tacto, se ve perfectamente que pasa en esa próstata. Aí temos o recto, pero non sei o que eu indico, está moito máis cerca do que parece aí. Está a tiro dun dedo índice. Estos son as vesículas seminales, ganglios linfáticos, eso xa non nos interesa. No corte sagital, aquí temos a abertura da uretra, que é por onde orinamos os homes,
Temos o glande, que depois o explicaremos, e o prepucio, sempre hai confusión en cal é o glande e cal é o prepucio, depois o veremos moi ben con fotos. Temos o testículo, temos o escroto, temos o epidídimo que falábamos antes. Bueno, pois o epidídimo está relacionado co semen e coas eyaculacións, conducto deferente, glándulas. Aquí temos a próstata, aquí temos o ano, vedes que está, eso en teoría a tiro de un dedo índice. Conducto eyaculador, vesículas seminales, recto, colon sigmoideo, vexiga, o pubis, bueno, son a estrutura anatómica de masculino. Me digas que se acabaron as pilas. Pues se acabou agora. Manolo, ven un momentinho. Cambia ya aí, mentras sigo eu. Hai pilas aí e aí. Ahora non vos vou a deixar ver por aí. No, aí non vou a tocar. Bueno, me movo un pouco, mentras non nos dan máis o tema das pilas. Outra charla interesante foi a do xefe de oncoloxía do clínico, vos lo presentei aquí como probablemente a persoa que máis sabe de cancro, decíamos de España, pero cada vez me convenzo máis de que de Europa, e é o Dr. López, e é o compañeiro da doutora Pilar Mazón. Esta foi unha tarde que debeu ser cerca do verán, porque era de día aí, cando acabamos a charla, e nos fomos directamente a Ponte do Ruso a que o viran, non? Porque Pilar estaba moi interesada, despois de pasar por aquí, estaba moi interesada en onde está ese sitio, e os levamos, el veo acompañando a ela, e os levamos a ver a Ponte, sí. Ben, seguimos entón con patoloxía, que sería a disfunción eréctil. Antes se llamaba impotencia sexual, isto entendía todo o mundo. Cando decimos disfunción eréctil, pues a xente a mellor non sabe nin o que lle decimos. O de impotencia sexual sí que se sabe o que é. Pois é a incapacidade repetida de lograr ou manter unha erección o suficientemente firme como para ter unha relación sexual satisfactoria. A disfunción eréctil pode ser tamén unha capacidade inconsistente para facer o acto sexual ou ben a tendencia para ter únicamente ereccións breves. A disfunción eréctil era algo que hasta aí 5 ou 6 anos era máis tabú todavía que o tema da incontinencia, máis tabú. E a xente non o consultaba, e tamén por culpa da edade, por culpa de tal, por culpa de cual, e é unha, podemos decir, enfermedade, pero é unha patoloxía determinada que ten un tratamento totalmente sin efectos secundarios, valorando evidentemente as características do paciente, e un tratamento perfecto como para non ter este problema. E é algo que hai que consultar, e algo que hai que decilo, porque causa un montón de problemas, xa non a nivel persoal, sino a nivel de parella, a nivel de relación, e causa moitos problemas. Non hai que ter medo a consultalo, ni moito menos. O cólico nefrítico que vos decía antes, ou tamén chamado cólico renal, é unha dor repentina, de acordo? Non é algo que se vai instaurando, non, iso se coloca o cálculo en ese momento, e no momento en que se coloca non hai que empare. Se produce xeralmente pola presencia de cálculos no conducto que vai dende os riles ata o tracto urinario próximo á uretra. Na historia médica, isto que vos contaba, esta dor é recoñecido como o máis intenso que existe, e preséntase comúnmente na medicina de emerxencia descrito peor que o parto, peor que os osos rotos, eso debe doer, feridas por armas de fogo, queimaduras ou a cirurxía. Así o explican nos libros. E é certo, é moi doloroso, pero é o dor de parto non sei como é. A dor orixínase na parte inferior das costas e dali vai expandíndose por toda ela. Descríbese como unha especie de presión intensa que se presenta en forma de latidos, de latexados pronunciados que poden inducir ao desmayo. Tanto dor dá que a xente se pode desmayar. A cistitis. É a inflamación aguda
da vexiga con infección ou sin ela. Se inflama a vexiga, sabemos onde estaba, pois se inflama. Pode haber infección ou pode non haber infección. Etimolóxicamente, como todos os termos médicos acabados en itis, cada vez que nos digamos algo que acabe en itis, vos inmediatamente tedes que decir que é unha inflamación, é dicir, un aumento. Todo o que acabe en itis é aumento. Entonces, eso tamén vos aclara moitas veces que teño. Non teño unha bronquitis. Unha bronquitis é un aumento, unha inflamación dos bronquios. Unha cistitis, unha inflamación da vexiga. De acordo? E fai referencia á inflamación dun órgano, neste caso, a vexiga. Elvira non se quixo poñer con nos, pero a temos aí. Onde estás, Elvira? Se marchou, estás aí. Non se quiso poñer con nos para facer a presentación. Esta foi unha charla tamén que din eu e que mandou Elvira, que en lugar da Ponte do Ruso, como eu xa teño dúas ou tres, xa non sei, agora esta debe ser a terceira, pois era un San Cosmeiro, que para colocar as chaves tamén moi bonito, que fai a xente de Adís Bismuth. Aquí están os compañeiros do centro. A insuficiencia renal ou fallo renal prodúcese cando os riles non son capaces de filtrar aquilo que veíamos que tiña un montón de historias. Bueno, pois cando o sogama non é capaz de filtrar todo o que lle chega, aparece unha insuficiencia renal, o día palabra. E outras sustancias de refugallo do sangue. Fisiolóxicamente, a insuficiencia renal descríbese como unha diminución no fluxo plasmático renal, o que se manifesta nunha presencia elevada de creatinina no suero. Aínda non se entenden ben moitos dos factores que influyen na velocidade con que se produce a insuficiencia renal. Os investigadores aínda se atopan estudando o efecto, é dicir, nos riles a verdade é que non é que pase como o cerebro, pero hai moitísimas cousas dentro dun ril que non tenemos nin idea de que está pasando aí, ni por que se produce, ni nada. As causas son moitas veces imposibles de determinar. E agora metemos con unha serie de termos que ao final son todos o mesmo. Cando falamos de cálculo renal, de nefrolitiase, de litiase renal ou pedras no ril, todo isto é o mesmo, de acordo? Podemos chamar uns dunha forma, outros de outra, pero ao final nos estamos referindo á formación dun anaco de material sólido, que vos explicaba, composto de sales de fosfato ou de carbonato cálcico ou úricas, dentro do ril a partir de sustancias que están nos ouriños. Esa depuración non se fai como ten que ser para que salga líquido e algunha sustancia se escapa e é o que chamamos unha pedra no ril que ten diferentes nomes. A pedra podese quedar no ril ou pode desprenderse e ir baixando a través do tracto urinario. A intensidade da sintomatoloxía do dor está xeralmente relacionada con o tamaño do cálculo, por suposto. En ocasións prodúcese a súa expulsión case sen sintomatoloxía. Este é o placer máis grande que hai no mundo. Unha persoa que está tendo un cólico e polo que fora se rompe, se diluye e se marcha, desaparece o dor de forma inmediata. Se queda novo. Moitas veces estás camiño do hospital, estás camiño tal, estás camiño... Resulta que chegas e non tes nada porque a pedra xa saliu. Pero bueno, mellor así. Os cálculos poden quedar trabados nun dos uréteres, na vexiga, na uretra, producindo a sintomatoloxía de dor, cólico nefrítico, disuria, que falábamos antes, a dificultade para oriñar, ou ben a sangue, que é moi dramática, pois ver que cando un orina, que orina sangue, é tremendo. Temos outra charla moi interesante do profesor Calderón, agora xubilado, que tamén creo que veu dúas veces, veu na primeira época, e veu na última época xa xubilado, e me dixo que sí, problema ningún, nos dou unha charla tamén sobre os problemas respiratorios, foi o xefe de respiratorio do clínico durante moitísimos anos, unha bellísima persoa. E nos metemos co cancro, aquí xa sí que os termos xa son de todo tipo, veredes que incluso eu mismo, cando facía a propia diapositiva e a propia charla, digo, bueno, me estou liando hasta eu, porque ao final xa non sei o que é unha neoplasia, unha hiperplasia, un tumor, pero bueno, vamos a tratar de explicalo, polo menos para que vos sonen os termos e que ao final moitos deles queren decir o mismo, pero non son iguais. Decimos que o cancro como tal
Cando hai un crecemento celular anormal, esa é a clave, é un crecemento de células que cando elas les dá gana, cambian, mutan e provocan todo o lío que provoca. Pero iso así, un crecemento celular chamase hiperplasia, ou chamase bulto. Fai referencia a un tipo de crecemento celular non canceroso, ata agora, que consiste en células que se dividen rapidamente sin estar previsto que se fixera así de forma anormal esa división. E que sería un tumor? Sería calquera alteración dos tecidos que produza un aumento de volumen. O aumento de volumen normalmente se produce por a degeneración das células e o aumento desas células de forma anárquica. É un agrandamento anormal dunha parte do corpo que aparece, polo tanto, hinchada ou distendida. Iso é un tumor. Non ten por que ser un cancro, e non ten por que ser maligno, e ten por que ser... Esa é a definición de tumor. O tumor, xunto, isto é importante, cando falamos dunha inflamación, o que vos decía antes, dun aumento de... Ten que haber 4 componentes para que esa inflamación se produzca. E non sabemos que unha inflamación si existe. Primeiro o tumor, que é inflamado, que está o bulto que se ve, xunto con rubor, que está colorado a zona, dor, evidentemente ocupa espacio e dá dor, e calor. Se se producen estos 4 componentes, decimos que aí hai unha inflamación. Despois xa pode ser por infección, pode ser por o que sexa, pero está aí. E é a tétrada clásica dos síntomas e signos da inflamación. Eso que decíamos antes, que termina en itis. Bronquitis, pois ese itis é isto. En sentido restringido, un tumor é calquera masa ou bulto que se deba a un aumento no número de células que o compoñen. Esa é a clave. Si este crecemento celular ten a súa orixe en diversas células, son diferentes células as que mutan, se chama policlonal, falamos de hiperplasia. Si se trata dunha neoformación celular que ten a súa orixe nunha soa célula, chamase monoclonal, e chamámola neoplasia. Sabedes a diferencia, que hai que ser moi fino para hilar, pero saber que sí que é un crecemento anómalo de células que crecen de forma anárquica en un momento determinado e sin saber moitas veces por qué, da que algunha causa ten que haber. Pero, se se supera, se quitaba a causa e xa non habría cancro. Ben, independentemente, chamábamos neoplasia a estas que son monoclonales, independentemente de que sexan de carácter benigno ou maligno, en función da súa capacidade ou non de infiltrar. Por que decimos que un tumor, que un cancro é maligno? Porque ten a capacidade de infiltración, non é só que ocupa espacio, sino que infiltra. Entón se mete nos órganos, ou ven hacia dentro ou ven hacia fora. É a capacidade infiltrativa, e iso é o que provoca os desastres que provocan os tumores, non? Cando un tumor é maligno, ten capacidade de invasión ou infiltración e de producir metástasis a lugares distantes do tumor primario, sendo un cancro metastático. Esta palabra metastático que parece, bueno, pois é un cancro que ten a súa raíz nun sitio e desa raíz, desas células que están mutando, algunhas por capilares, por venas, por arterias, se diseminan e van a outro sitio. E son capaces en ese outro sitio de xenerar e de provocar outro cancro, porque esa célula sigue mutando. Entón, eso moitas veces o dramático dos cancros. O cancro que falábamos de próstata, por exemplo, non mata a próstata. Cando o paciente morre dun cancro de próstata, que mata as metástasis. Eso é un cancro moi falso. Non é legal como o cancro de pulmón. O cancro de pulmón tamén pode lanzar metástasis, pero moitas menos. O cancro de mama nas mulleres, o cancro de próstata nos homes, quizás sean os máis falsos neste sentido, porque lanzan metástasis a cerebro, a fígado, a pulmón, etc. Co cual a veces é máis dramática a metástase, porque sigue degenerando, que o propio cancro, un cancro de útero, por exemplo, de próstata, se pode resolver se está in situ, pero se se expande e se manda a outro sitio, o problema é moito máis gordo. Eu digo sempre, ainda que vou a decir despois, me parece outra vez, porque hai unha diapo deso, que se todos os homes vivíramos 120 anos, 130 anos, porque ahora os avances, todos morreríamos de cancro de próstata. Todos. Porque a próstata é un órgano degenerativo, como son as células, as uñas, como son os pelos.
é un órgano degenerativo. Entonces degenera per se, vai a degenerar sempre, está no código xenético. Non podemos vivir sin que a próstata degenere. Inda que a quitemos, a próstata, cando a quitamos, é moi curioso, porque tú pensas en que quitamos a próstata e quitamos un órgano. Resulta que non, a próstata para quitala tú deixas o capuchón, a vacías. Non quitas a próstata polos diferentes componentes que ten ao redor. Iso que fai é ahuecarse. Entón, xa quitar, podemos quitar unha parte, podemos quitarla toda. Pero o que é o capuchón, o que é a cápsula, queda. É un órgano moi falso. Aquí temos a Pilar Mazón outra vez, en outra das charlas que nos veo a dar. Segundo apartado, dedicado ao cancro. Decimos que o cancro é nome común que recibe un conxunto de enfermedades relacionadas nas que se observa un proceso descontrolado na división das células do corpo, eso ten que quedar claro. E hai unha definición moi importante deste señor, Rupert Alan Willis, que é un patólogo australiano, que se toma como referencia para decir isto de unha neoplasia é unha masa anormal de tecido cuyo crecemento excede do dos tecidos normais e non está coordinado con estes e que persiste do mesmo xeito excesivo aínda logo de finalizar o estímulo que lle deu orixe. Mirade se son falsas estas células tumorales, que son por unha causa, pero despois teñen autonomía propia. Despois as propias células xa degeneran, crecen, medran e montan unha pirula tremenda. Pero é así. Pode comenzar de xeito localizado e diseminarse a outros tecidos circundantes, en xeral conduce á morte do paciente se este non recibe tratamento adecuado. Coñécese máis de 100 tipos diferentes de cancro. O máis común son o de pel, sabedes que a pel é un órgano, isto é moi curioso, e é o órgano máis grande do corpo. A pel, se astendéramos, ocupa non sei cantos kilómetros, A pel é o órgano máis grande do corpo. Pois os máis comuns son os cancros de pel, por desgracia os melanomas, son tremendos, eso é tremendísimo, porque eso sí que non causan lesión onde están, sino que mandan metástasis a outros sitios, o de pulmón, o de mama, e o colorectal. Pero o cancro non é algo do século XX, século XIX. O cancro menciónase en documentos históricos moi antigos, entre eles papiros egipcios do ano 1600 a.C., que fan unha descripción da enfermedade. Hipócrates foi o que fixo o noso xuramento hipocrático, non sei os dos farmacéuticos, o noso xuramento hipocrático, foi o primeiro en utilizar o término carcinos. Hipócrates son 2500 anos antes de Cristo. O uso por Hipócrates do término carcinos relativo ao cangrexo, sei que está eso, e débese a que relacionou o crecemento anormal do corpo do cangrexo, que debe reaccionar o cangrexo desa maneira. Pero xa en esa época, algún día falaremos do de Hipócrates ou do xuramento hipocrático. Sabes que o xuramento hipocrático, pensamos sempre que os médicos decimos o xuramento hipocrático unha vez que nos licenciamos, unha vez que nos facemos especialistas, e que a partir de aí temos que cumprir o xuramento hipocrático. E non, o xuramento hipocrático era para darlle capacidade, estamos falando do tempo de Hipócrates, para darlle capacidade aos médicos da época para poder enseñar a medicina. Era para poder enseñar, non para poder curar, sino para poder enseñar. E iso en esa época. E aí o pon así cando se lee o xuramento. O término cancro provén dunha palabra grega, carcinoma, equivalente ao latino cancro, e é o resultado de dous procesos sucesivos: a proliferación dun grupo de células, que se denominaba, como vimos, tumor ou neoplasia, e a capacidade invasiva, infiltrativa, que lles permite colonizar e proliferar noutros tecidos ou órganos, que é o proceso coñecido como metástase, que xa falamos. Aquí temos outra charla tamén que me gustou moito, que foi a de o enfermeiro de Bertamiráns, de Ubaldo, que está conmigo no comité de farmacia, que tamén nos dou unha charla moi interesante sobre o tema das úlceras, de decúbito e todo isto. Estuvo moi ben tamén. E ao terceiro apartado específico para definicións de cancro, que é un quiste, é unha bolsa pechada cunha membrana, unha cápsula propia, que se desenvolve anormalmente nunha cavidade ou estructura do corpo. Con todo, ás veces aparecen espontaneamente, sin causa aparente. Os quistes poden ser perigosos
a menudo debido aos efectos negativos que poden ter sobre os tecidos próximos. Poden conter aire, fluidos ou material semisólido, e a veces parásitos, como decimos aí. Un quiste tamén pode ser un saco que encerre un organismo durante un período de latencia, como no caso de certos parásitos. E así se protexen dos ácidos, unha vez que se meten aí na súa cápsula, todo o que lle metas e todo o que lle des, antibióticos e tal, non penetra, entonces subsisten aí o tempo que les queren, ¿no? Hasta que en algún momento rompen, emerxen e se montan follóns tremendos. Aquí temos unha foto de grupo que fixemos co profesor Carro. Estaba a alcaldesa, estaba o noso amigo Vicente, había outra xente por aí, estaba do outro lado, que tamén quixo o doutor Carro que nos puxéramos así, porque quería, está Antonio aí, porque queríamos porque él quería ter a foto de todo o grupo da xente que veo a esa charla, para tela él na Real Academia, debemos estar ali en algún sitio, a xente de Outes con esa foto. E vamos con outros temas, como pode ser o varicocele, o espermatocele, a torsión testicular. Son definicións, os vou a pasar, porque, bueno, son temas importantes, porque suceden, e probablemente algún dos fillos vosos tuvo algo desto, probablemente. Que un varicocele refírese a dilatación das veas do cordón espermático. Veíamos no esquema de antes, pois eso é unha dilatación. Tuvo un varicocele, bueno, foi operado dun varicocele, pois é que se dilataron as veas do cordón espermático. Drenan os testículos estas veas e se tornan tortuosas e alongadas. Hai tamén un varicocele femenino, a dilatación ocorre na vea ovárica, que, bueno, que tamén existe aí. E é varicocele unha dilatación, un aumento de as veas dunha zoa determinada. O espermatocele é unha retención quística na cabeza do epidídimo. O epidídimo, en aquel esquema, vos acordades que é algo que rodea o testículo, que estaba ali. Ben distendido e cun fluido leitoso seminal que contén os espermatozoides. Entón, aí se acumula e fai esa retención quística. Os espermatoceles son máis comuns dentro do escroto, pero, bueno, eso xa non nos interesa. A torsión testicular, sabemos que os testículos teñen que colgar, pois refírese á compresión do cordón espermático, do que se sostén un testículo ao resto do tracto xenital. Pois aí eso se torsiona, isto, a única solución é operalos cando se producen este tipo de patoloxías, non? Aquí temos outra charla tamén. Eu non estuve nesta charla, non sei, de vez cando estuve de baixa, que creo que a coñecedes casi todos, porque ven por aquí todavía a dar charlas, e foi unha charla de nutrición, non? Non foi de nutrición, de alimentación e tal. Tamén unha charla, como que me contaron, eu non estuve, non pude vir, pero vedes que isto funciona incluso sin mí. A exaculación retrógrada, algo importante. Isto se produce nos homes e ten lugar cando o fluido que vai ser exaculado, que normalmente sae a través da uretra, como vimos, pois se redirecciona cara á vexiga. Parece unha incongruencia, de ir hacia fora ou hacia dentro. Pois eso sucede. Normalmente o esfínter da vexiga contraese e o seme vai cara á uretra pola menor presión. Na eyaculación retrógrada este esfínter non funciona ben, evidentemente, e as causas poden ser desde o sistema nervioso autónomo, etc. A risperidona, que seguro que hai algún que ten algún familiar ou algún de vos o dubido, pero, bueno, é un medicamento que se utiliza bastante. Se tedes algún familiar con demencia ou que tuvo esquizofrenia ou algo desto, é un medicamento que se utiliza moito, non? E pode provocar isto, eyaculación retrógrada. O que pasa é que normalmente isto se utiliza en xente moi maior. Decimos que é unha complicación frecuente de a operación de próstata, e a operación de próstata se chama resección transuretral, que é un procedimento local mediante un resectoscopio. Por iso vos digo que non é algo para quitar a próstata, é un resectoscopio. Isto hai que meterse dentro como unha pala e vaciala, deixar a cápsula e vaciar o que hai no interior. E se a través da uretra sácase o tecido prostático enfermo, e a veces toda a próstata.
É un efecto tamén colateral da tamsulosina, esta eyaculación retrógrada. A tamsulosina é un medicamento que se utiliza na hipertrofia benigna de próstata e utiliza moitos homes, utilizan este medicamento. E hai que cambiálo, claro, non se pode dar isto porque ten esos problemas. Esta tamén é a foto do Dr. Carro, coa ponte do Ruso, ao finalizar a súa charla. A prostatite, bueno, pois foi ao hospital porque... E ao final que tuvo? Pois dixeron unha prostatite. Pois que é unha prostatite? Pois é, como acaba, venga aquí en este caso en galego, pero acaba en IS, prostatitis, a inflamación da próstata, non ten máis historia, é unha inflamación, eso aumenta de tamaño a próstata. E comprende un conxunto de síndromes, enfermedades e trastornos funcionais que afectan a próstata ou a área perineal, cunha sintomatoloxía similar e cunha etioloxía en algúns casos descoñecida. Isto é moi curioso, porque, evidentemente, vedes que en algunhas das enfermedades xa vos falei da insuficiencia renal, e claro, e cal é a causa desto? Todo, definición, bien, e a causa a veces se sabe, pero moitas veces non sabemos cal é a causa, grazas a Dios que sabemos tratalas. Na piel, por exemplo, na piel, o 95% das veces non sabemos cal é a causa, inda que vayas ao dermatólogo, vayas ao alergólogo, todo o mundo ve que é alérxico aos ácaros, aos polvos e a non sei que máis, pero ao final non te din nada porque non podes deixar de respirar, vas a ter que respirar o ambiente que hai, que ten ácaros, ten polvos e ten todo. Pero bueno, menos mal que podemos curar esa reacción alérxica ou esa lesión da pel. Eso sí que aí somos, temos moitos recursos, pero para saber a causa, eso, todos alérxicos aos ácaros. A prostatite adoita aparecer en adultos novos ou homes de idade media, é a lesión urinaria máis frecuente no home entre a segunda e cuarta décadas da vida. Hai que resaltar que a prostatite é exclusiva do home, xa sabedes que as mulleres non teñen próstata. Para o diagnóstico recúrrese a análise de uriños, de sangre, tanto retal como masaxe prostático, para obter secreción prostática, ecografía transrectal. Hoxe en día, a hipertrofia benigna de próstata, que é quizá a enfermedade urolóxica máis frecuente nos homes, se pode diagnosticar completamente e tratar completamente en primaria. É dicir, non necesitaríamos ir ao urólogo. Por qué? Porque ahora podemos facer tanto o análisis do PSA, como pedir a ecografía, como a análisis de sangue, por suposto, por si hubiera alguna alteración, como pode ser a diabetes, que moitas veces influye neste tipo de patología, e podemos dar o tratamento en función das probas que acabamos de evaluar. O tacto rectal, por suposto. Entón, en función deso, tanto a prostatite como a hipertrofia benigna de próstata, estos días no tacto, claro, xa se sabe, se notas algún quisto, notas algo, só derivas inmediatamente, por suposto, ou se das un tratamento convencional e o paciente non mellora, evidentemente, como en todo. Pero quer dizer que se pode facer todo en primaria. Esta foi unha charla tamén moi interesante, esta charla a iba a dar Chus Lamas, pero a Chus Lamas, que é a xefa de farmacoloxía do Hospital Clínico, a nombraron a directora da Axencia Española do Medicamento. Se tuvo que marchar para Madrid 3 días antes de a charla que tiñamos concertada. E moi amablemente nos enviou a Irene, que era a segunda dela, que é agora a xefa de farma do Hospital Clínico, e o fixo moi ben, a charla a tiña moi ben preparada e non hubo problema. Pero, imaginade a que nivel estábamos que nombraron a Chus Lamas, directora da Axencia Española do Medicamento, é dicir, un cargo como a ministra de Sanidade, a ese nivel, non estamos falando. Pois non la levaron e non pudo vir. O priapismo, algo curioso, eu solamente vi un caso, pero foi dramático. Solamente, desde que levo traballando, 32 anos, solamente vi un caso de priapismo. E me dá de que nome para decir que é unha condición na que o pene sigue erecto durante horas, en ausencia de estimulación, ou despois de que a estimulación terminou. Isto é dolorosísimo, incomodísimo, a todos os niveis, e, bueno, un caso que normalmente hai que operalo, non hai outra forma, hai que sangralo para poder. As causas, moitas veces, este que eu recordo, era viña de África e levaba, bueno, fixo todo o viaxe con priapismo, estuvo aquí casi unha semana con priapismo, estuvo internado durante toda esa semana e cando vin foi cando chegou, e isto non se nos escapa tremendamente, e estuvo unha semana internado, tuveron que facerlle 2 ou 3 sangrías,
para que lle baixara o tamaño do pene, porque era algo increíble aquelo, non? E a causa, pois probablemente algunha sustancia viña de África, algunha sustancia que tomou, ou que frotou, ou que fora, e lle pasou eso. Este priapismo pode ser de tres tipos: isquémico, que ten un fluxo sanguíneo baixo; non isquémico, con un fluxo alto; e un priapismo recurrente isquémico intermitente. A maioría dos casos son isquémicos. Pero bueno, o importante é que pode haber un priapismo, vos lo decía, no clítoris das mulleres, pero non é frecuente. Tamén normalmente por causas, por algún axente, non? Por algún axente normalmente químico. Pero bueno, eu, desde que levo traballado en todo, solamente vi un caso, e foi moi recién licenciado. Esta foi tamén unha charla interesante con Luisa. Luisa Lores é a radióloga que foi directora do Hospital de Montecelo, en Pontevedra, e vino a falarnos de radioloxía. Bueno, a verdade é que falou de todo menos de radioloxía. Verdad, Vicente? De radioloxía falou pouco. Bueno, foi unha cousa tremenda, pero unha charla tamén moi interesante. E aquí o que vos decía antes, nas imágenes, para saber exactamente o que é o glande, o que é o prepucio, todo isto, que é o glande, preguntamos, o glande é a parte final do pene, ese é o glande, que é de cor rosada ou avermellada, que na maioría dos casos adoita ter un grosor superior ao do resto do pene. Esta zona é sumamente sensible, xa que a súa superficie está formada por numerosas terminacións nerviosas. Ben, a pel que recubre o glande é o que lle chamamos prepucio. E todo isto ten a súa importancia, porque hai moita patoloxía relacionada con este tema, moita. Parece que non, pero moito, e sobre todo cando falamos das circuncisións, que en outras culturas, en outras religións, o prepucio se amputa para facer a circuncisión dos cativos, non? Por eso vos decía eu ao principio da charla o nombre das palabras, mirade, criptorquidia. Eso non se lle ocurre a nadie, ese nome. Epididimite, eso non se lle ocurre a nadie. Que é unha criptorquidia? Si decimos a definición, é un trastorno do desenvolvemento, pasa solo nos mamíferos, que consiste no descenso incompleto dun ou de ambos testículos. Pois para decir que os testículos que están na bolsa do escroto non descenden, nos chamamos criptorquidia. Si non descenden de forma natural, hai que operalo e hai que reducilos desa maneira. A epididimite, un termo médico que se refire á inflamación do epidídimo, que é a estrutura tubular detrás do testículo, onde vos dixen antes, onde maduran os espermatozoides. Pois eso pode inflamarse e se monta aí un tolío, un trastorno moi doloroso, pero bueno. A balanite sería a inflamación do glande. Cando se inflama que o glande, chamamos balanite. E cando se inflaman o glande e o prepucio, é unha balanopostite. Así se chama. Que tú eches ter unha balanopostite debe ser da leche. Pero ao final é a inflamación no pene de glande e de prepucio. Outra charla interesante con Rocío Calvo, que nos veo a falar de algo de saúde mental, non? Saúde mental, algo así, xa fai tempo desta charla tamén, pero tamén moi bonita, moi ben. Isto é algo curioso, é a enfermedade de Peyronie, existe, isto non é, eu tamén vi un caso nada máis, non é ese, tamén chamada induración plástica do pene, o IPP, que se chama, é unha enfermedade de causa descoñecida, que se caracteriza pola formación dunha banda fibrosa na túnica albuginea dos corpos cavernosos. Pois todo eso se provoca unha desviación, co cual imaginade as dificultades para todo, non? E o seu nome se debe a este señor, que era un médico francés, François Guillot de Peyronie, que foi un ciruxán de Luís XV, 1743, que describiu como a aparición no pene dun leito arrosariado de tecido fibroso que orixina unha incurvación apical durante a erección, algo incompatible con unhas relacións sexuais normales, incompatible con unha orina normal, etc. Pois se chama así, a enfermedade de Peyronie. O Dr. Caeiro é o xefe de traumatoloxía do Hospital Xerán, compañeiro meu na Salle e na carreira. Tamén nos dou unha charla preciosa sobre o seu tema de trauma. Nos queda pouco, estamos rematando a fimose, a parafimose, que rapaz non tuvo fimose, ou que adulto, por desgracia, consulta que ten unha fimose con 20, 21, 22, 23,
cando sufren tremendamente para ter relacións sexuales, nas masturbacións, sufren horrible, e claro, eso hai que operarlo, non hai outras historias. Pois que é unha fimose? Ven do griego, que significa puciño. Pois ocorre cando o orificio do prepucio, nos acordamos xa, ahora xa sabemos cal é o prepucio, que é o capuchón do pene, é demasiado estreito para deixar sair o glande. Pero iso pasa, bueno, de feito, todos os, ao nacer, todos os homes somos fimóticos, todos. E depois vai evolucionando no crecemento da persoa e se vai resolvendo, pero moita xente non. Entonces, dito de outro xeito, a fimose é unha condición do pene onde o prepucio non pode ser totalmente retraído sobre o glande. O termo fimose tamén pode referirse a fimose do clítore nas mulleres, tamén o hai, non é moi frecuente, pola cal o capuchón que veíamos antes na imaxe non pode ser retraído, limitando a exposición do glande do clítore. E pasaría o mismo, que hai dificultades para todo. Ao nacer, digo, o prepucio está fusionado co glande e non se pode retraer. É dicir, que todos os homes recién nacidos temos fimose. Vai desaparecendo durante a infancia e a pubertade. A partir da pubertade, aproximadamente aos 13 anos como media, o prepucio debería poder retraerse deixando o glande ao descuberto, tanto cando o pene está flácido como cando está erecto. Se isto non é posible, é cando aparece a fimose. O que decimos de a dificultade para oriñar, temos que dixer todo. Estou indo para atrás ou para allá? Bueno, os tratamentos son cirúrxicos. Ou son eu ou toleo a máquina. Hasta aí va ben. Verás que fácil. Bueno, pues algo de pasa. Ahí está. Sí, pero ten que ir unha para atrás, pero vai con moito retraso. Non sei, debe cansarse o aparato. Ben, decíamos entonces que a fimose os tratamentos non cirúrxicos son complexos, pero son complexos, pero bueno, o seu tratamento dice que se poden utilizar cremas ou se poden utilizar outro tipo de produtos, pero bueno, o tratamento normalmente é cirúrxico. Vai sola, ahora algo me pasou. Eu de verdad que non me estou tocando a nada. E non sei por qué. Está indo para atrás, eu estou dando para diante e ele está indo para atrás. Estamos indo para atrás, ¿no? Sí. Joder. A fimose e a parafimose, pero vai solo. Tranquilo, tío. Apaga os seus. Apaga os seus. Pero vai solo. Tipo, apaga os seus. Apagar o bruto. Non leva moito tempo cargando. Pero non sei por que fai eso. Tería que ser modo presentación. Puxos a presentación automática. Sí. Pero non sei por qué. Nadie lle mandou. Se non vamos unha a unha. Nos quedan poucas diapos, Nos queda falar da parafimose. A ver se se lle quitou, por qué? Non sei eu porque... Toleo. Cansou. No, vaya toda leche, quere que acabe. Temos os menos 10.
Estamos nas menos 10. Bueno, a paracimose ven a ser unha condición médica tamén inusual, a paracimose máis rara, na que o prepucio retraído queda atrapado detrás do glande, non pode ser devolto a súa posición normal. Tamén a intervención había que facela de forma quirúrxica, non é tan dramática como a fimose. Esta foi a diputada de En Marea, de Basolla, que tamén vemos a falar de algo importantísimo, que era todas as labores de enfermería, era enfermeira, e nos veo a falar de todas a problemática e de que fan as enfermeiras, non? Que sempre, cando pensamos na profesión médica, nos enfocamos todo e sin elas isto non funcionaría, sería imposible, non? Máis nombres raros, o epispadias, é un tipo infrecuente de malformación no que a uretra, sabedes que era por onde sale a orina, termina nunha abertura, pero non onde ten que terminar, senón na parte superior ou no dorso do pene. Entón, facer o acto de orinar é algo imposible. Bueno, na taza non aceptas nunca, porque tes a uretra terminada, en vez de na punta do pene, en diferentes sitios. Pois eso é un epispadias, que se lle chama, e claro, hai que correxilo de forma cirúrxica. O hidrocele, isto é tumor, significa en grego, e a acumulación patolóxica de líquido seroso no interior dunha cavidade no corpo humano. Popularmente coñécese como un quiste de auga. Neste caso non é de auga, senón de esperma, non? O tipo de hidrocele máis común é o testis. O hipospadias, outros nomes que parecen sacados da literatura griega, ben, pois é unha anomalía conxénita pola que o pene non se desenvolve de maneira usual. O resultado é que o meato urinario, que decíamos, localízase nalgún lugar na parte inferior do glande ou ben máis atrás, como na unión do escroto ou do pene. É dicir, que en lugar de orinar de frente, orinarías casi en ángulo recto hacia baixo, non? Tamén se soluciona cirúrxicamente. A orquite, inflamación de un ou de ambos testículos, sabedes, para decir que tes un testículo inflamado, chamase unha orquite, e causada con frecuencia por unha infección, un traumatismo é máis frecuente. O que provoca é a zoosperma, que é a ausencia de espermatozoides no semen, pola mala disposición da zona testicular, non? Esta foi outra charla moi interesante. Miguel Vázquez tamén veu 2 veces, é o presidente actual da Sociedade de Xeriatría, de Xerontoloxía, e tamén nos veu a falar de pensións e de problemas da xente maior e todo isto. Tamén, grazas a que veu 2 veces, por eso agora colabora con nós en todo o que necesitemos, a nivel de material, a nivel de todo, para facer o que consideremos as charlas e buscar o material, bueno, todo isto que vos digo. E está encantado, cada vez que o chamo, de vir. Creo que quedan 2 diapositivas. A infertilidade é unha enfermedade onde a persoa vese imposibilitada para concebir un fillo ou de levar un embarazo a termo despois. É así o que di a literatura. Non é infertilidade, non, é despois dun ano de manter relacións sexuais constantes, un mínimo de 3 veces por semana. Eso é o que hai que intentar, e sen uso sempre de método anticonceptivo, por suposto. Así o di a OMS tamén. Hai moitas razóns polas que unha persoa pode non ser capaz de concebir ou non ser capaz de facelo sen asistencia médica. E según a OMS, a infertilidade é unha enfermedade do aparello reproductor definida pola imposibilidade de lograr un embarazo clínico despois de 12 meses ou máis de relacións sexuais sin protección regular. Adóitase recomendar comenzar as avaliacións das persoas a partir deste momento, bueno, se hai unha causa. Importante que a infertilidade afecta aproximadamente o 15% das persoas. Non é tan infrecuente como si, para que o comparedes, unha diabetes, por exemplo, afecta 8, 9, 10% da poboación, a infertilidade é un 15%. Aproximadamente o 33% dos casos debense a unha causa femenina, o 21% é por unha causa masculina, o 40% de tipo mixto e o resto, 6%, como sempre, como moitas cousas da medicina, por causas inexplicables. Esta foi outra charla moi interesante que nos deu Paz. Paz é membro da Asociación Cultural Terra de Outes e tamén nos dou unha charla moi interesante. A hiperplasia benigna de próstata, que xa falamos varias veces dela, consiste nun crecemento non maligno, acordádevos, a hiperplasia
como tal, non é maligna, é simplemente o aumento da glándula por diferentes motivos. Non canceríxeno no tamaño da próstata. Este aumento do tamaño da glándula prostática é producto do estímulo androxénico. A próstata, ao crecer, pode ir comprimindo progresivamente a uretra e provocar, por tanto, dificultade de oriñar. O que comentábamos antes. É unha enfermedade moi común nos homes, por suposto, decimos que as mulleres non a teñen, aínda que xeralmente comeza a partir dos 30 anos, é moi raro que se manifeste antes dos 40. Os 60, aproximadamente máis do 50% dos homes, o 50% dos homes de máis de 60 anos, vai a ter unha hipertrofia. Entre os 70 e os 80, o 90%. E como vos decía, se duráramos 120 anos, todos morreríamos de cancro de próstata. Esta foi outra charla interesante co Dr. Barros, que nos veo a falar do tema do radón, e, bueno, nos explicou aquí un montón de cousas sobre esa acumulación de gas. As infeccións de transmisión sexual, pois tamén coñecidas como enfermedades de transmisión sexual e antes como enfermedades venéreas, son un conxunto de afeccións clínicas infecto-contagiosas que se transmiten sempre de persoa a persoa por medio do contacto sexual e durante as relacións sexuales. Pode transmitirse tamén, ainda que é moi raro, por uso de xeringas, por contacto coa sangre ou con outras secrecións, e pode transmitirse tamén durante o embarazo, algo que hai que ter moi en conta durante o parto ou incluso durante a lactancia. A maior parte das enfermedades de transmisión sexual son causadas basicamente por bacterias, prácticamente todas, pero pode ser por virus ou incluso por fungos, e nos pon aí por protozoarios, eso debe ser a gran África máis profunda. Ben, e non me queda nada máis que agradecer, da que despois, se queredes facer algunha pregunta, tamén volverei a agradecer todo o que está detrás de que podamos estar aquí hoxe e que levemos 100 conferencias, o Concello de Outes, como vos digo, a Xerencia da Atención Primaria, a Asociación Cultural Terra de Outes, temos o seu presidente ali hoxe con nós, ao Centro Social, o Centro de Saúde de Outes, a Disbismur e a Sociedade Galega de Xerotoloxía e Xeriatría. E esta foto, que é preciosa, está feita en Noia, non a encontrei de Outes, pero está feita en Noia, pero é moi relevante dos sancosmeiros. E nada máis, moitas grazas. Arrieiros de Moraña van polo Paraño arriba meniñas de Vila Pouca tende ya carne cocida de Moraña os arrieiros levan a tralla colgada pra facer andar as bestas cantanlle